que che podo axudar? Fun á miña casa. E resulta que xa non é miña que do banco. E preguntábame se meu pai morreu antes ou despois de que pasara isto. Antes. Mellor. Ele era o único que me visitaba na cadea, sabe, tenente? Todas as semanas. Ata o día en que morreu. Igual foi iso que o matou, eh? As palizas que lle daban na taberna cando me defendía. Oso que deixou o mundo nesta vila de merda. Sinto moito, Xudas. De verdade, sinto. Sínteo. E que é o que sinte, tenente? Que meu pai morrese. Que morrese mentre eu me pudría no cárcere por algo que non fixen. Ou que a culpa sexa súa. Sinto todo. Todo isto. Todo iso. En serio, todo iso. E agora espera que o perdoe. Espera que o esqueza todo. Que colla toda esta rabia que teño dentro e a meta polo cu. Non espero nada, Xudas. Só espero que refaga a túa vida canto antes. Pois tranquilo que o vou facer. Vou non facer despois de desfacer a súa. E mandar ao inferno este cuartel. Sabes que podes exixir unha indemnización e poder... ¡Hostias! Non quero nada de vostede. Tes tabaco? Sinto, non fumo. Pois eu non teño cartos. Non entendo. Mira, dígoche para que non perda o tempo. Pensas que son abogado? Non sabía que tiña pinta de abogado. Entón, quen carallos ti? Sarxento Quiroga, da Garda Civil de Sarramoura. Mira, dille a Penedo que me deixe en paz. Só quero saber onde está Ana. E por que cho vou dicir? Non son un monstro, eu? Eu non o creo. Os monstros non teñen conciencia. Que che fai pensar que eu sí? As cicatrices. Eu buscaba unha forma de sair deste lugar. Hai unha maneira mellor. Mira, ainda que Ana apareza, eu vou seguir preso. A súa familia toparía descanso. A súa nai sufrí moito. Esa filla de puta, que se pudra no inferno. E se a vexo arder non me paro nin para mexar. Iso tamén da miña parte. Creo que és inocente. Pero necesito da túa axuda para demostralo. Por que faz isto? Porque non deberías estar aquí. Pois chegas 8 anos tarde. Se é para recuperar a liberdade, nunca é tarde. Unha frase moi bonita, pero eu teño outra mellor. Ninguén é de todo inocente. Pois a ver... Ana foi o meu primeiro amor. Era unha rapaza guapa, simpática e moi intelixente, pero tamén era unha nena rica, mimada, bastante egoísta. Todo o mundo fala ben dela. Dos mortos sempre se fala ben, pero a xente non ten nin puta idea. Mira, liouse comigo para molar os pais e cando se cansou mandoume a tomar polo cu. Pois iso parece un móvil. Para matar a Ana, sí, pero non a Cristina. Intentou defender a súa amiga. Foi unha vítima. Ti, machiña, pensei que crías na miña inocencia. Creo que esa noite estiveches na casa da súa nai. Ela mentiu na súa declaración. E ese picoleto estaba tan pendente de meterse nas súas bragas que non se deu conta de nada. Que picoleto? O teu xefe. O tenente Penedo. Ela o que quería era desfacerse de min. Está claro que o conseguiu. Vou falar co xuiz. Voulle pedir que revise o caso. Non quero que fagas nada. Antes dixen que ninguén era inocente. E eu non o son. Pero ti non as mataches. Non.
pero morreron pola miña culpa. Adiante, escoito.